Xa o notarían, o ovo é o alimento que máis encareceu neste ano 2025. Con todo, continúa a ser un dos básicos da cesta da compra. E a avicultura artesanal permite dispor de ovos na casa con todas as garantías. Quen teña un galiñeiro na casa para consumo propio ata un máximo de 30 galiñas tan só está obrigado a rexistrar os animais. Logo están explotacións como a de Carlos, avicultora artesanal de Arteixo. Unha das diferencias é que, por exemplo, os de autoconsumo non poden vender os ovos. É dicir, nós, como temos un control sanitario de salmonela e de todo isto, pois nós sí que podemos levar os ovos a feiras, podemos vender aquí na casa sin ningún problema, unha persoa que ven, podemos venderlle, ou incluso, montando unha sala de envasado, podemos venderlle a comercios, a restaurantes, a supermercados, a todo tipo de persoas. Ten unhas 35 galiñas poñedoras e 20 galos para carne, todos da raza autóctona galiña de Mos. Nós non sometemos, como na industria, as galiñas a ciclos moi grandes de luz. Aquí están en liberdade completamente e chegados estes meses temos o problema de que a aposta baixa, xa que elas detectan que hai menos números de horas de sol, entón baixa a produción destes ovos. Baixo asesoramento da Asociación Avimos, a explotación de Carlos responde a un modelo productivo con sistemas máis respetuosos co benestar animal. O ovo este é completamente distinto ao que coñecen. Unha persoa que proba un ovo destes olvídase do ovo da compra, non vai máis ao super por ovos. Na avicultura artesanal os prezos oscilan entre os 5 e os 7 euros a dúcia de ovos. Estes ovos